No Barbanza preocupa especialmente a situación de Ribeira, onde volve a subir o número de casos activos. A cifra de contaxios elévase a 50 máis na última xornada. Aínda así, o alcalde manda unha mensaxe en certa maneira tranquilizadora, pois segundo el, boa parte deses últimos contaxios proveñen dun abrocho familiar e os outros de contactos directos con mariñeiros contaxiados. Hai un punto que intranquiliza e a tranquilidade ven de que eses 10 positivos teñen que ver, por unha parte, con a mitad deles nun brote familiar de xente que estaba aislada e de outra tamén que teñen que ver con contactos directos da xente do barco, polo tanto tamén xente que estaba, digamos, en estes momentos pasando cuarentena. Eso é o que tranquiliza algo máis alá das cifras. Ruiz referiuse tamén ao inminente cese do estado de alarma. Segundo el, a partir de agora, coa nova situación, debemos extremar aínda máis as precaucións e responsabilizarse a nivel individual de cumprir coas medidas sanitarias. Unha cousa é que recuperemos gran parte das nosas libertades e outra que as usemos como se non houbera pandemia. Así que eu insto a xente pois a que se tome isto moi en serio, moito máis en serio que cando o estado de alarma permitía pois actuacións máis drásticas, e que o futuro está nas nosas mans, pero o futuro é saúde, e a saúde moitas veces se perde de forma brusca por actitudes irresponsables, así que volvo a repetir, o máis importante é a responsabilidade da xente.